gustaríame saber... Eu estou falando do sitio para... Estás escaqueando da pregunta que vou facer, porque sabe que vou facer. Para as cámaras, para as vacas, para mirarlas todos. Os que están traballando... Escoita, aquí imos a... Eu creo que xa sabes a pregunta que che vou facer. Non me escapo, que eu contesto. Cando falo de sentimentos, cóstanos a todos. O que ia preguntarche, todo o que nos estás contando, todo o que traballastes para sacar os teus fillos adiante, a túa muller, a túa familia, que foi así, igual que meu pai e outros moitos homes, vale? Imos poñer eso por diante. Pero ti, como pai, o de non poder estar ao lado dos teus fillos, pesouche ou non che pesou? Sí, pero non había outro remedio, que había que traballar. Mira, o día que naceu o primeiro fillo, eu estaba un puentes quitando o carnet de conducir. Quitou no aquel día? Bueno, fomos a seminar, Ferrol, quitei naquele día. Cando cheguei a Villava, dixeronme, ali nun bar que había, deixar a moto ali, dixeronme, vamos darche unha noticia, porque non sabía nada, non había teléfono ni nada. Dixo, pero tens que ir a modo para a casa, así, a modo. Cando me dixo que tiña un fillo na casa, dixo, carai, eu non daba máis a moto. Non había outro médico que che dixera, eles sabían, pero non sabía. Non daba máis a moto. Pero que sabía que traballar, entonces non había outra cousa. Por eso o xustifiquei antes, pero... E cando naceu a pero... segunda non estabas na casa tampouco, que estabas pedindo para a festa do San José. Sí. Pero a ti gustaría estar presente, E a terceira tampouco estuve, porque tú non soupeche o camiño de antes se fuche dar a Lugo. A Lugo, a residencia. Pero José Luis tiña os seus fillos presentes mentre estaba traballando. Sí, eso sí. Como non se ibas ter, cara? A ver, Queres que o digas, 53 anos levades casados. Para ferver o 50. Hai 3 anos, polo tanto, foron as bodas de ouro. Pero antes ainda tivemos as de plata. Sí, pero as de ouro. Fixámoslas na casa. Xa que non houbo noite de boda, o día da boda, habería nas bodas de ouro, ou non? Home, aquel día estaban nos solos, que podíamos ruxir máis a todo. Aí sí, non? Aí sí que houbo. E outra que esta sí vai moi en serio, non? E depois, como nos pagaron o viaxe, perdón, Nando, como nos pagaron o viaxe ao Talaso, ali xa tuvemos, mira, tienes a habitación e o mar de frente, todo. Con vistas ao mar, que romántico, Pero iso non é a noite de boda. Pero foi... Porque aí podes ir calquera día. E podes estar mirando o Atlántico e mirando o que queiras. Pero a noite de boda é outra cousa. No, pero agora, en serio, non vos que levades 53 anos xuntos, nós que estamos aquí facendo un programa para loitar contra a soidade. Onte mesmo, o invitado que tivemos decíanos, eu veño en busca dunha compañía para toda a vida. Sí, venos. Iso é moi difícil nos tempos que corren. Dende a vosa experiencia, como vedes? É tan difícil? Bueno, eu creo que é difícil e non é difícil. Eso é moi galego, sí, pero non. Porque é o que che dixen un poquinho. Hai que saber perder e saber ganar. Sí, claro, como se fose tan fácil. Porque ven punta que veña buscando tal, pero se non sabe perder nin ganar, que fan? Pero como pouco tempo van votar. Claro, pero hai que saber perder e que ganar, vale? Eu estou aí de acordo contigo. Pero aparte, terá que seguir viva esa paixón. Claro, eso sí. Como se mantén esa paixón viva Eso despois de 50? Eso está aí e non che sale aí. Como? Terlo no corazón e non sale. Iso non é paixón, iso é o amor. Claro, pero claro, o que lle digo, como se mantén o amor? Porque hai moitas parellas que din, bueno, a parella ten varias fases. Primeiro está super enamorado, despois un poquinho menos, e depois xa é como convivir como amigos. É o que di moita xente hoxe en día. Eu creo que estamos como o primeiro día. Estades namorados como o primeiro día? Eu creo que sí. Pregúntalle se ela está namorada de ti. Eu creo que sí. Eu creo que sí. Crédelo? Sí. Maruja, ti estás namorada como o primeiro día de José Luis? Sí. José Luis, ti estás namorado de Maruja como o primeiro día? Parece su cura cando nos dixo que se quería non sei. É que iba a dicilo ahora. Deixade de rematar. Hai que falar algo para se reír. No, escoita. José Luis, podes bicar a noiva non compañía de Loli. Ai, sí, non hai problema. Non é a primeira vez. É igual. Xa nos pasou a vergonza. Que lle despintaste los beizos? Ela, amigos meus. Esos bicos saben igual... Permite, é que é marcial. Eses bicos saben igual que o do primeiro día? Ainda non sei se non saberán mellor. Que bonito! Eu creo, non é? Aí quería chegar eu, non? Pois chegache, mira. Porque falabades de paixón e de amor. E eu creo que non é o mesmo. O amor si se pode manter, ao mellor acaba incluso converténdose en cariño,
Pero esa paixón co paso dos anos, que todo mingua, como se mantén? É importante mantela? É dicir, directamente, o sexo na segunda mocidade, na terceira idade. A vosa idade. Que importancia lle dades? Como ao primeiro día. Como ao primeiro Maruja día? parta as moscas. Como ao primeiro día? Como ao primeiro día non será? Tes unha mosca aí que nada Xa o sei. É a cojonera que temos na mesa. Como o primeiro día non, porque xa non tes tanta forza, pero... Xa che dixen que daquela saltaban as chantas de calquera maneira. Fala como a primeira vez que te casaste. Eu xa non me acordo. Pero hai moita xente que di, a partir de determinada idade non hai Sí, nada de hai- sexo nas parellas. No, habrá, porque nada. Entón xa que non se quera. Claro. Hai que ter algo para... É que ao mellor ainda hai máis sexo a partir dos 60 ou dos 70 que nos 50. Non algúns. tes frío. Ai, sí, daquela non hai peligro. Claro, O que pasa é que antes tampouco había calefacción nas casas. claro. Eu acórdome... Entón había que entrar en calor de alguna maneira. Había que achegarse máis, cara, e agora xa tes calefacción agora xa te Está separas me vindo máis. a cabeza unha entrevista que fixen eu unha vez noutro programa, no Mira, Como a mosca ser feliz. tamén que Aí se virou ao está, a programa. mosca cando falamos de sexo aparece sempre por aquí. Que se non os virou ao programa preocupedes. tamén, Que fixemos unha entrevista a unha parella de 50 anos e preguntábamos cantas veces a semana ou mes practicades, facedes o sexo. E esa parella de 50 anos falaba de meses, ao mellor cada 2, cada 3 meses. Vamos aos de 60, 70 anos e a señora que lle daba a risa dixo cada vez que salo da piscina. Canto vas á piscina? Unha vez á semana. Unha vez ou dúas a semana, non E fai nosotros... mal. A ver, a nosotros cando nos acorda que nadie nos priva. Eso. Por iso vos non vides a piscina. A piscina, No, a piscina non vamos. No, pero Maruja foi clara, dixo unha vez ou dúas a semana está ben. É normal, ou? No, pero... Claro, non porque hai que esperar homes. Que non se pode parar moito tempo, se non tamén se pode oxidar. Claro, depois desapréndese, si se No, para moito. Que depois xa non hai maneira de arrancar, non? O si despois a ver como arrancan os motores. Por iso José Luis se mantén moi activo. Despois hai que lle facer como os entre motores de outras baño de cousas- mallar cando eran aqueles de auga, non te acordas Aquelas que lles máquinas de daban mallar. manivela Había que darlle a manivela seguido. Maruja, que non lle teñas que dar a manivela a José Luis, por favor, a estas alturas. Para mallar. Ai, se me dá manivela, entón ainda vais al pío. Vámonos a deixar aí que está pero decía- ás 5 menos 20 da tarde. Dicía eu que José Luis é moi... José Luis é moi activo. No, sí, que me duele Que, todo. aparte diso, tamén lle gustan músicas de cuidado, como a esta, por exemplo, No quiere hacer todo el campeón, quiere que juegue la santa. La desgracia que a bailar a la morocha que se mueve. Pero por otro lado. Es muy amigo da música. Levántase por la mañana. Música. Anéchase con música. Claro. Ay, sí. Lento, lento. Vamos a falar. Que esta non sabedes bailar, esto non se baila agarrado. Vosotros bailades atrasados nos tempos. Vos bailades atrasados dos tempos de antes. Vamos a enseñar como se baila isto. Ay, como é, Maruja, que acabas de facer? Eso gustoume máis. Sube música aí, Jaime, sube aí. Maruja, ponte aí a bailar a morocha. Ay, vamos. Ay, ay. La morocha que se mueve. De todo el campeón quiero que juegue en la Habana. Que piensa que a bailar a la morocha que se mueve. José Luis, Maruja, a verdade, menudo, non me extraña que levedes 53 anos xuntos, Marcial xa non pode máis, xa quedou cansado. Maruja, nin con manivela nin sin ela, o Marcial quedou desfeito xa. Eso que eres máis novo que a mí, non? Mirade unha cousa, estamos por todo lo alto, encántanos a marcha que tendes, pero temos unha sorpresa para vos. Sí. Ui. Sí. A ver. Mirad aí enfrente, a ese monitor que tenes aí, vale? Adianta a sorpresa.
Hola a todos, moi boas. Aquí andamos pola capital pasando moita calor, deseando ir a Terviña xa a buscar o fresco. Pois nada, hoxe saludo aos meus pais por esos 53 anos que levan de casados, que son un exemplo tanto para nós como para o resto da xente. Nada, que lles queremos moito e que sigan así, disfrutando da vida e que en breve xa compartiremos o resto de verán con eles. Entón, pois nada, un saúdo para todos e a seguir disfrutando da vida. Veña un bico. E a rapaza cubana. A rapaza dela cubana. E veño mañán. É que era o fillo. Sí. E non vos esperabades isto. No, porque nos dicía que non quería saber. E máis, estabades medios enfadados aí, por decirlo de algún xeito, non é enfado. E con el, porque que vos dixo? Dicíanos que non viñésemos. É que el non quería salir. Home, era unha chiscadela para facerlle a trampa de sorpresa ahora, Que tendes de que dar algo que decir ao vosso fillo? Que lle damos as gracias, a que os queremos moito. Sí, ben saben que os queremos. Pero aproveitade e pedidelle algo máis. Dicille aquilo de... E os netos pa cando? Iso sí, os netos pa cando. E el anillo pa cuando? El anillo pa cuando? Os netos pa cando? E el anillo Que tamén. decías, José Luis? Querías engadir algo máis, non? Que, mira, tenos uns recuerdos na casa moi bonitos. Fomos a Canarias e fixonos un algo. Fomos a Madrid e fixonos outro. Outro. Cando estuveron aquí os canarios, outro. Mira, fixo outro para o canario que cando lle deu o canario choraba. Das visitas que fixemos a todo. Eles traballan moito. Ele é fotógrafo. Claro. Bueno, pois damos as grazas nós tamén que nos axudara a esta encerrona a facervos esta sorpresa que vos quixemos dar aquí e damos vos as grazas por estar aquí, que duredes moitos máis anos. Vale. E cando queirades vinde a tomar outro café con nós, que nos quedaron moitas cousas por falar, Non hai problema, que nosotros encantados. Aparte, alegrastenos a tarde aquí bailando a morocha ao moderno. Oye, pasámoslo de maravilla, gracias. Grazas a vos. Un aplauso para José Luis e Maruja. E ben estou recuperando, Por moitos máis anos. Gracias ao público, todo que nos veu acompañando. El público. E animamos a xente que veña, que o pasa ben. No, isto tens que repetirlo a cámara, repite eso a cámara. Animamos a xente que veña, que o van pasar ben, que aquí non comen a naide. Ni Aí moito está, menos. José Luis. Moitas grazas. É que non fagan caso que diga a xente por aí.